9:19 minutos, cada vez somos máis conscientes do enganche que temos co móvil e sobre todo dos prexuízos que supón tanta pantalla, tanta conexión e cada vez menos privacidade. Por iso, hai que envolver voluntariamente a dispositivos sen conexión a internet. Nestes tempos, seríamos capaces de estar 24 horas en móvil? No, te diría que no. Podría estar sin móvil 24 horas. Sí, no, yo creo que Yo no sí. tendría a nadie. Es Eu que sí, tú, sí, sí, puede ser. ela no. Con todo, hai quen busca fórmulas de desconexión. Estudio e intento apagar el móvil o meterlo debajo del escritorio. En verán sí, sobre todo si, por exemplo, estamos na playa ou así, de feito, elas baixan á playa e baixan sin móvil. Sempre queda a opción do modo avión ou os chamados móviles sénior. A xente maior o que máis demanda é este tipo de teléfonos que non teñen conexión a internet. É moi pouquiña xente decántase por ese tipo de móviles, de feito xa vedes que temos un lineal moi reducido. Porque quen máis quen menos recoñece que hoxe por hoxe Todo joven, hasta niños, tengo una niña pequeña y ya la ves que maneja el teléfono, que coge, abre aquí, cierra allí. Estar conectado coa xente é importante para min. Eu teño dependencia do móvil, sí. Entre tanta conectividade, aparecen xa teléfonos que tratan de frear o consumo compulsivo de contido sin renunciar á tecnoloxía.